Os Miragres de Santiago é un libro de propaganda da cidade de Santiago que data do século XIV. Está formado por varias partes. Unha delas é o relato dos milagres que fixo o apóstolo. Xentes de diversas partes de Europa veñen en peregrinación a Santiago e contan como estando en perigo de morte, presos ou en poder do demo, piden axuda ao apóstolo, que os salva. Outra parte é a descripción do camiño de Santiago e da cidade. E ali podemos ver descrita, por exemplo, a Porta de Mazarelos, que aínda se conserva e por onde entraba, como di o texto, o precioso viño a Compostela. Outro episodio importante é a suposta conquista de España por Carlomagno, a quen se lle aparece o apóstolo e o anima a que libere España dos mouros. Neste fabuloso relato hai grandes batallas, feitos milagrosos, discusión sobre as relixións, en el o emperador concédelle moitos privilexios á Igrexa de Santiago. A obra complétase coa descripción do traslado do corpo de Santiago a Compostela, o relato da vida e paixón de Santiago al Feo e o traslado da súa cabeza á catedral. Tamén relata a destrución de Xerusalén, a vida e morte de Pilatos, a chegada dos Reis Magos para ver o neno Xesús e a asunción da Virxa ao Ceo. Trátase dunha obra magnífica, na que se mestura o elemento relixioso co guerreiro e co mundano, e na que podemos ver numerosos episodios divertidísimos. Pero o máis importante deste libro é que está escrito totalmente en galego no século XIV, o que demostra a importancia que tivo a nosa lingua na Idade Media. Ben falado! Cal é o personaxe máis malo dos contos? A bruxa. Ves como sabes. Outro día en Ourense chovía con vento, chovía así de lado, e un rapaz de Celanova dixo: chove de Cercia. E quedaron sorprendidos no instituto porque non coñecían a expresión. Ben, a expresión é ben latina. Hai 2000 anos os romanos decían Quercius ou Quircius ao vento do noroeste. Dese Quercius saiu o galego Cercio ou Circio, o que en castelán chaman Cierzo, os occitanos chaman yo Mistral e os italianos chaman ya Tramontana. Así que, se cando chove de lado, oín decir chove de Cercia, é de Celanova. E este rapaz que se chama Luis Otelo tamén me pregunta por que me despido con este xesto. Ben, pois é o xesto galego de toda a vida. Eu, a primeira vez que vin despedirse así a alguén, unha tía miña dixo: mira, é din que non coa man. O xesto galego é este. Os italianos fano pa diante, nós facémolo así. Así que, abur.